Xa está publicada a resolución das axudas destinadas á conservación da contorna paisaxística e a loita contra a erosión nos viñedos da Ribeira Sacra, cun investimento de 1,32 millóns de euros. Procedentes de fondos propios, estas achegas contan con 794 expedientes aprobados e van permitir actuar sobre 810 hectáreas dentro da denominación de orixe Ribeira Sacra. As axudas forman parte dun conxunto de medidas de apoio aos viticultores da zona afectados polos excedentes do viño tinto. As axudas están dirixidas ás persoas inscritas no Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeira Sacra e contemplan unha contía máxima de 2.000 euros por hectárea para os sistemas de cultivo tipo 1, viñedo en socalco de pedra e traballo non mecanizado, e de 1.000 euros para o tipo 2, cultivos sen socalcos ou con traballo mecanizado. En total, vanse subvencionar 7.066 parcelas ubicadas en 16 dos 20 concellos da zona produtiva. Ademais desta medida, a Consellería de Medio Rural contempla outras accións para apoiar a Ribeira Sacra, como son a destilación de crise, a formación sobre o ecorrexime da PAC e tamén campañas de promoción e apoio á recollida da uva. O cultivo característico da Ribeira Sacra é en socalcos, que ademais de ser eficiente, contribúe a preservar a identidade agraria, previr a erosión e manter a singularidade paisaxística. O sector vitivinícola, clave na economía local, tamén impulsa o turismo, especialmente no marco da candidatura a Patrimonio da Humanidade pola UNESCO.